Boas, María. Que tal, Marina? Que vamos buscar hoxe? Porque hoxe vamos a buscar algo. Pues non só... Solo... Va... Creo que sí, que vamos de excursión e a buscar algo, non é así? Pois sí, mira, a nosa suxerencia de hoxe titulase o Santo Graal Galego, o autor é Luís Rodríguez Ribeira, Rivera, perdón, e é a obra gañadora do terceiro premio Antón Risco de Literatura Fantástica. Entón, o protagonista chamase Iago Cabaleiro e é bibliotecario na Cidade da Cultura. Onda. Entón, leva moitos anos investigando arredor do tema e chegou á conclusión de que o apóstolo Santiago escondeu o santo Grial no pico sacro. Vixe, <laughs> este máis cerco do que pensábamos. Sí, pero... Pois sí. Eh, a cuestión é que el di, bueno, quero empezar a búsqueda e para iso necesito cartos. Entón, para buscar financiación, crea unha asociación, que é a Asociación do Santo Graal Galego. Ten un secretar, unha secretaria e un tesoureiro, personaxes xa eles peculiares, porque a secretaria de unha falsa monxa e o tesoureiro ten aí uns intereses os cruzmos cartos da con a co, co, co financiación ou con santo, o santo graal? Entón, a partir desa de búsqueda, aí, aí xa se mete tamén pois, pues, unha trama política con tres objetivos. Dar un bo golpe imobiliario, conseguir... No pico sacro. Eh, non, en xeral é oh. unha trama política a partir. Ese é o punto de partida, a búsqueda do Santo Graal, pero bueno, dar un bo golpe imobiliario, conseguir que cheguen máis turistas a Santiago e gañar as próximas eleccións. Si sí, atopamos o Santo o Santo Graal, eh, a partir de aí. Sabes que, bueno, é unha sátira da búsqueda mestura, do Santo Graal, é a actualidade, realidade con ficción, realidade uh -huh. actual Actu totalmente, a realidad ¿no? actual. O que pasa? Pois pues mira, Eu creo que neste caso sí que nos pois, pasaron por rato. Un borrato, ahora, eh? sí que sí. Na búsqueda do, do Santo Graal galego, e eh, eh, ademais, eh, con moita, eu que decimos, con moita actualidade, sí. pois seguro que podemos anotarnos nesta asociación. Mm. Bueno, non. eu vendo as personaxes que hai, non sei eu, eu casi prefiro non anotarme. Non pois asociación. buscaremos ti, o, santo, o santo grial. Eh, vamos a darnos unha Lanto, volta no, polo, polo, pico, sacro. pico pois sacro. Pois sí, vamos a ir por o pico sacro e podemos levar o libro sí. e desde ali no, leer, leer, un pouco. Pois invitamos a todos a leer o santo grial galego porque seguro que un anaquiño do seu tempo poden dedicarlo e o pasarán ben.